Eram quase 20 para as 10 quando a nau começou a virar a quilha em direção sul-sudeste para encarar a sua primeira travessia, talhando a esvaecente brétema que cobria o pôr do sol de aquele 31 de julho. Não ardia o anoitecer, ao contrário, era nevoento e orvalhado. A tripulação olhava com cara assombrada à outra margem do Mar das Antelas. De quem eram aquelas faces que quase nem se podiam alviscar desde o convés? Eram reais ou apenas aparecidas das histórias de outrora, tantas vezes ouvidas às avós da lagoa? Que tal? Moi boa tarde, moi boas, bo día, depende da hora que nos escoitedes. Estas son as pequenas liñas da nao, o libro, bueno, máis ben, parte do conto do que falaremos, que corresponde a Oceanoe, travesía polo Mar das Antelas. Hoxe temos o gusto de estar en Radio Ariz, nos estudios centrais, para falar dun proxecto único e singular en toda Galiza, para falar da Arca da Noé, un oasis musical na Limia. E temos connosco, a quen lle agradecemos moitísimo a súa presencia, a ideóloga do proxecto, como vos digo, vamos falar de cultura, de música e de moito máis, a ideóloga e tamén filóloga, pero sobre todo ideóloga, a gran Noemí Vázquez. Moi boas, Noemí. Hola, boa tarde. Boa tarde tamén a Irene Veiga, mestra, activista da lingua, compañeira eterna de Noemí en tantos frentes. Boa tarde. Hola, moi boa tarde. Irene tamén nos falará un pouquiño do libro que vos acabo de introducir, dese conto magnífico que ven no libro CD que foi regalado, bueno, que foi apresentado no 9º aniversario da Arca deste mes pasado, non? No 31 de xullo. Ando eu vou. Pero máis ou menos dai un mes, porque o verán foi longo. Ando despasado. Entendemos, Noé, e vamos xa ca primeira pregunta, que bueno, xa para moita xente, posiblemente de Ourense e de moitas outras partes, a nivel físico, a nivel presencial, moita da xente que nos está escoitando xa sabe o que é a Arca, pero para os non iniciados, para, eu que sei, unha persoa de Viveiro ou unha persoa de Braga ou, eu que sei tamén, calquera que nos poida escoitar en formato digital desde calquera parte do mundo, que é a Arca? Pois a Arca é unha sala de concertos, taberna, centro social, sala de exposicións, centro de ensino de música tradicional, non sei como dicilo, que está en Vilar de Santos, que é un dos concellos máis pequenos da Galiza, con 720 censados, e nada, levamos aí desde o 1 de agosto de 2014, 9 anos sin parar, con máis de 100 concertos por ano, máis ou menos 12 exposicións tamén o ano, cursos de pandeireta, de percusión miúda, de baile tradicional, con un grupo residente de nenas, as Singras da Arca. As que despois escoitaremos. Sí. Promovemos o produto local, entón na taberna tamén a xente pode vir comer. Temos boi da Allariz, hamburguesas de bois felices antes de morrer, como digo eu sempre, pan de Vilar de Santos, marmeladas de Carabuñas, que tamén son de Vilar de Santos, e un pouco iso, cervexa artesanal, de Sabugueiro e non só, tamén de Ourense, da Esmorga, e un pouco así. Non sei se che vale este resumo. Encántame, un macro proxecto polo que nos contas, cultural, musical, etnográfico, patrimonial, gastronómico, un pouco de todo. 9 anos nos comentas que xa levades ca idea, 100 concertos por ano, concertos son ou máis, como máis, sí, levaremos os 1000 concertos nestes 9 anos. 1000 concertos, e antes de lanzarnos un pouco a todos eses 1000 concertos para que nos disecciones un pouquiño a proposta, si é que se pode diseccionar 1000 concertos en poucas palabras, gustaríame, si, na faceta máis persoal, que nos dixeras ou que nos comentaras brevemente quen é Noemí Vázquez no 2014 e quen é Noemí Vázquez no 2023, logo de 9 anos
deste proxecto? Pois non sei que dicir esa pregunta. Estou un pouco máis cansada, pero sigo estando ilusionada. Pareceme increíble o que conseguimos, porque non só conseguín eu, sino todas as persoas que temos alrededor. Pois a xente toda que ten pasado pola Arca, que ten traballado, amigos, amigas, familia, veciños, que sin eles este proxecto non sería posible, porque moitas veces en concertos onde necesitamos pois unha cobertura de xente, aí están nos aniversarios, pois hai moita xente voluntaria que está colaborando e que acredita no proxecto. E non sei se me definín, creo que non, que me fui polas ramas. Sí, está perfecto. Supoño que eso, despois de tantos anos, a cuestión é... manterse e resistir, e estamos resistindo, entón iso é bo. Iso mismo che iba a preguntar un pouquiño máis adiante, pero si queres xa nos anticipamos. Supoño que habería momentos moi complicados, sobre todo en canto momento da pandemia, sí, non? O problema económico, é un problema que sempre está aí antes da pandemia e despois da pandemia e durante a pandemia. O meu obxectivo vital é chegar a vivir da Arca, ou polo menos durante unha temporada, ata que me canse, pero por enquanto non podo e traballo tamén no ensino. É difícil manterse e un pouco isto. Antes da pandemia, pois difícil, despois da pandemia tamén e no momento. Como organizas, se queres participar ti tamén, Irene, como pensas que consigue Noé, por si ela non, como sabemos que é moi humilde, non quere falar de si mesma todo o tempo, como pode conseguir ela tecer esta rede de contactos para chegar a tantísima xente e abrir tantos frentes dentro do proxecto? A ver, ela viña xa dunha trayectoria anterior, que era que estivera en movimentos de defensa da lingua e en movimentos culturais. Entón, o ter unha rede na que estábamos as dúas, por exemplo, as dúas estivemos na directiva da Asociación Cultural A Esmorga en Ourense, e aí xa viñeran moitísimas actuacións, mais ela co carácter que ten un carácter que é moi próximo, que tece moi ben redes, que apresenta unhas persoas ás outras, que despois non as deixa de lado, sino que as mantén, que as cuida, e ese carácter coa súa experiencia ao nivel organizativo, que ten unha experiencia moi grande a nivel organizativo, porque nunca se deixa levar pola posibilidade do fracaso. Ela ten unha enerxía que proxecta, e nesa enerxía que é capaz de proxectar, neso está o avance. Entón, outras persoas vamos detrás, facemos unha cobertura, pero sin a enerxía primixenia que ten ela para montar o proxecto, para levar a cabo as ideas, non teríamos a que darlle soporte. Entón, unindo esas dúas cousas, a capacidade enerxética que ten de por, digamos, a visualización para chegar aí, máis depois a rede que tece ao seu arredor, porque ela nunca quere, como é humilde tamén, nunca quere ser protagonista, entón permítelle tecer unha rede ao seu arredor que cuida e que fai que a xente se sinta cómoda nun proxecto colectivo con ela. Porque, como comentas, Irene, vindes de experiencias como foi a Corte dos Bois, como era a Esmorga en Ourense, quizás unha pregunta que se lle pode vir á cabeza a alguén que nos estea preguntando, nun mundo cada vez máis tendencioso cara ao urbano, como se consigue fixar algo así nun concello, como dicías ti, dos máis pequenos da Galiza? Pois eu creo que sendo persistente, un pouco a persistencia, creo que... Porque diríache calquera, pero como non montas así algo en Ourense, en Compostela? Non che sería máis fácil en Vigo, en Coruña? Sí, seguramente que sí, pero non tería o sentido que ten isto, que é o sentido de comunidade, e intentar que isto, crear unha comunidade e un grupo de persoas que, unha maneira de relacionarse que para min está máis no rural que na cidade, non? É como máis fácil que sexa desa maneira. Non sei se me expliquei máis ou menos ben. Que significa Arca para Vilar de Santos? Que significa Vilar de Santos para Arca? Que credes? Pois, Vilar de Santos para Arca, hai moitos veciñas, o que dixen antes, non? Hai moitos veciños e veciñas que sin eles e sin elas non sería posible organizar certas actividades e ter en conta a Rosita, non a miña veciña do lado,
que temos usado a súa casa de camerino, ali tense cambiado Rodrigo Cuevas, Isabel Risco, non o señor Juan, que morreu hai un ano, que estaba sempre pendente dos músicos, falando con eles cando chegaban. Por suposto, Miguel, e que me vou esquecer de xente, a familia Taboada. Bueno, de feito, iso que eu non estaría en Vilar de Santos se non contactase con André, que, André Taboada Casteleiro, que foi a persoa que me facilitou as cousas en Vilar de Santos para poder ter ali a arca. Justamente penso que son palabras de André, non? Que saían nos diario aínda non hai moito, penso que do ano pasado. Reitero, creo que son palabras de André. A arca é a maior bendición que tivo Vilar de Santos de cara a colocarnos no mapa dende o emocional. A min non me valía que fose coñecido por unha industria contaminante ou semellante. É tan positiva a mensaxe que transmite a arca que nos importa no cualitativo máis que no cuantitativo. É moito máis coñecido Vilar de Santos hoxe en día, pero ademais é o cualitativamente, por promover a cultura galega. Que importancia ten ese cualitativo por riba dese cuantitativo, a pesar de que falamos de 1000 concertos, que digo, números. Claro, tamén, para o cualitativo é importantísimo porque é fundamental pois o convivio coas persoas, o convivio cos músicos, e de feito eu creo que moitas veces os músicos repiten ou funciona boca a boca entre eles e elas porque considéranse que están como na casa, que o público é próximo, respeitoso, que non sei, que se nota como proximidade e que as persoas que están ali vendo aqueles músicos ou músicas que están disfrutando do que está pasando ali. Eu, por acrescentar algunha cousa, creo que moitas veces espectáculos que co caché que teñen non poderían vir a unha taberna, veñen a esa taberna polo estilo de taberna, porque ao propio artista, os propios artistas sinten algo diferente que non se dá noutra sala de concertos, que vai máis alá do caché. Claro, vai que co trato, é máis, non sei, creo que entra máis a emocionalidade, non? Ou a proximidade de... Estamos falando, queridos ouvintes, para que non se faga unha idea dunha sala de concertos na que podes ver un cartaz perfectamente definido onde pon que tal artista, como decides vos, actuou na Sala X en Madrid, en Coruña e tamén en Vilar de Santos. Sí, Rodrigo Cuevas, Xavier Díaz, a maioría dos músicos e das músicas galegas, Uxía Pedreira e sempre andan por ali, digo que Guadi Galego, Los Estanques, que agora, e a Nibisuit, que agora últimamente está moito na moda. O irlandés que vai vir agora. Sí, hai un irlandés que actuou con non me lembro do con nome. Frank Sinatra. Con Frank Sinatra, con Liza Minnelli e Michael Jackson vai estar o próximo domingo, o 5 de novembro, non sei se podo dicir datas. Sí, que ven, que adiantes algo. Sí. Falamos entón de música galega, de música tradicional, de música folk, do espacio lusófono do que xa vamos falar, pero non só, tamén de músicas do mundo. Comentades o caso de Irlanda, eu lembrome de Angola, lembrome de country, lembrome de Estados Unidos, de México, de Argentina, Brasil, por suposto, agora que me lembre de África, cantautores, Angola, Pedro Pastor, de Cabo Verde, cantautores, Pedro Pastor, o seu pai, Javier Álvarez, Pedro Chillón, Ombligo, as criaturas da auga. Destes 1000 concertos, se puidéramos quedarnos ca curiosidade un pouco, cal foi a personaxe que máis che custou conseguir? Que máis me custou? A que ainda non veu ou que? Que veu ou que ainda está por vir? A ver, que veu e que me custou foi Guadi Galego, e por fin veu e cumplín un soño. Agora teño outro soño, é que veñan as 3, que ainda non o conseguín, pero conseguirei algún día. A Guadi, a Uxía e a Uxía Pedreira. E, a ver, hai 2 persoas que nunca ven. Non hai maneira. E sempre estamos aí atrás dela para que veña e non hai maneira. Se nos estás coitando, xa sabes. Está farta de que yo digamos. Collo o teléfono. E tamén me gustaría moitísimo que viñera a Silvia Pérez Cruz, ou por pedir. E creo que ten a ilusión de que veña un cantautor catalán. Sí, o Guillén Roma. Precisamente me mandei unha mensaxe onte e dixo que estaría encantado de vir. Escoitámolo en
unha viaxe que fixemos, escoitámolo en Granollers, e foi unha auténtica maravilla. Guillén Roma, para quen... Bueno, facemos unha publicidade aquí a Guillén Roma. Fantástico. Estivera tamén Kepa Junquera. A Kepa e estivo aí atrás, fixeronlle unha homenaxe en Xinzo e pasou pola arca, pasamos a tarde con el. Sí, foi moi emotivo. Increíble, é imposible resumir 9 anos en mil concertos, pero, bueno, te estades dicindo nomes que sonan moi forte no ámbito musical. Creo que foi en 2016, corríxeme se me engano, recibistes o premio Martín Kodax. Sí, o primeiro. Bueno, aquí de flipada. O primeiro de moitos máis premios. O primeiro dos Martín Kodax, levamos 2. Levades 2, moi ben. Levades 2 Martín Kodax. Pero o primeiro non era esperado e foi como increíble, foi emocionante. Fomos un autobús ali a buscar o premio, fomos como, 30 persoas ou así. Emocionámonos e veu xente de todas as idades e aquel foi un festón que ao final acabaron nos botando do... Como se chama? O Pazo da Cultura de Pontevedra, porque xa eran horas e botáronos a nos e a familia da Uxía. Fixemos unha foliada ali a altas horas. Estamos falando do premio que recoñece a mellor sala de concertos a nivel galego. Sí. Despois chegou a outro segundo premio, como comentas. No ano pasado, 2021. O 21, durante a pandemia. O 22, non, 22. Sí. Varias nominacións. Varias nominacións, por exemplo, cales? Ao mesmo premio. O mesmo premio. Sí. E algunha outra, en algún outro ámbito? O da Diputación. Como se chama o premio? Non me lembro. Bueno, non pasa nada. É dicir, estamos falando de eso, dunha sala... moi recoñecida cada vez máis. Cantas arcas, Irene, farían falta na Galiza para ese rexurdir da cultura? Se é que ese rexurdir ainda non chegou? Hai algunhas, a Sacabeira, en Sargadelos. Bueno, é unha sala amiga e o proxecto é parecido. Está iso en Sargadelos, na Mariña de Lugo. En Xove. Isto é parecido, teria que ser parecido ao que tentaron ser os locais sociais. Os locais sociais que finais do 90, principios do 2000 comezaron a xurdir en quasi todas as cidades grandes e vilas da Galiza, que foron ao principio unha extensión do que foi un movimento de defensa da lingua que comezou con Artabria en Ferrol. Pois teria que darse unha situación semellante, só que como proxecto particular de negocio, o sea, para poder viver del, é moito difícil. É máis sinxelo criar un local social e que a xente aposte por iso que poder vivir dun negocio semellante. É complicado, pero farían falta como 1000 primaveras máis de culturais. Porque entendemos que un proxecto así está subvencionado, non? Claramente. Sí, claramente. Non? Recibides amplias subvencións cada ano. De todas as administracións públicas. Digamos, polo voso carácter social, de interese. Sí, temos, formamos parte de Clubtura, que é unha asociación de salas, e a través de aí algunha subvención sí que nos entra. Está de Agadica, da rede de salas de músico vivo, e outra a nivel estatal. É o que nos, pois iso sería un total de 7 concertos ao ano, dos 100 que facemos, para que vos fagades unha idea. En fin, Serafín, pensades que hai un repunte da música galega cada vez? Eu creo que sempre houbo, digo, que falar agora mesmo de repunte está moi ben, e hai novos proxectos e innovadores, pero creo que houve outras épocas, outras alturas outras épocas nas que xa se deu un emerxer da música galega e que isto ven de atrás, non é que agora de repente xurdira como que haxa máis grupos ou máis bandas, sempre estiveron aí, non? Témonos que lembrar da xeración Xabarín, que nos vimos de aí.
ou de todos, de xente que leva máis de 25 anos na música, tanto na música tradicional como no rock, non sei, véñenseme a cabeza nomes como Xurxo Souto, ou Xía, ou Guadi, ou Berrogueto, esas épocas de Berrogueto, de Uxía, de Guadi, de tal, tamén eran un repunte. Agora é un repunte de outro estilo de música. Mas non chega a pasar, porque nos que somos as dúas profesoras, eu dun ciclo superior de primaria e ela do ciclo máis pequeno de primeiro e segundo de ESO, non chega a ser máis que chega a un tanto por cento moi pequeno. Iso moitas veces eu intento saber, fago interrogatorios nas aulas para saber quen coñece e quen non, e o nivel de coñecemento é moi baixo. Segue a ser, por iso que temos que seguir Vamos falar xa en seguidiña do espazo galaico-portugués que representa tamén este podcast que se intenta un pouco a nivel comunicativo subir ao carro humildemente de ideas como a da Arca, non? Representando un pouquiño a ese nexo común entre Galicia e Portugal. E enseguida imos contactar tamén cunha convidada moi especial, pero antes líamos hai uns minutos a introdución unha introducción do pequeno conto do que forma parte o libro do 9º aniversario da Arca da Noé. Contádenos un pouquiño, sobre todo ti, Irene, como foi a experiencia, o libro, o conto. A ver, cando a Noé falou comigo e decidimos facer un proxecto que celebrase máis que nada que fomos capaces de superar a pandemia. Falamos dun formato que era que houvese 10 músicas que ao final chegaron a ser 19. Porque a Noé non para, entón como non para, pues son 19. Son máis de 50 músicos. Son máis de 50 músicos. O produtor musical é o Sergio Tanos, e temos, a parte das músicas, 19 videoclips de cada música, que foron, a produtora audiovisual é Lucia Cortiñas, e despois que siga falando a Irene. E entón, pois, dixemos, como facemos isto? Entón, falamos de... Eu dixen, a única maneira é un resucitar da Lagoa de Antela, que é o que une todo o percurso por estes concellos limítrofes á lagoa, que teñen unhas vivencias específicas e uns monumentos, digamos, que son como algo fulcral deses concellos, algo como mítico. Entón eu decidí facer como un caderno de bitácora no que aparecese toda esa travesía. A travesía, por suposto, é máxica, desenvolvese en, creo que son, agora non me lembro ben, pero son 12 capítulos e 12 capítulos e un epílogo, no que xa se acaba formando a Arca, e é unha viaxe, unha travesía polo mar das Antelas que resucita, que liberta consciencias, que trae xente de volta á vida que o que se refire á cultura, a vida con consciencia cultural e con consciencia de onde pertence, e que ten como epílogo a que todo iso se resume, entran as almiñas nos corpos, as almiñas dos animais, outras veces nos corpos que non teñan vida, e formase a Arca da Noé en Vilar de Santos. Entón non é realismo máxico, é fantasía. Non diría que hai referencias culturais, pero as referencias culturais que hai, por exemplo, a lendas están todas reformuladas, non é ningunha como é. O sea, hai moitísimas cousas da Raíña Loba, ou de Santa Mariña, ou da Lagoa, ou da Pedra Alta, pero máis ningunha desas cousas, ningunha desas lendas é unha reformulación, todo é fantasía. É un conto fantástico. Para que vos fagades unha idea, a Arca, non, navegando nese océano que non deixa de ser a lagoa, a mítica Lagoa de Antela, é un pouco esa travesía tamén metafóricamente co que significa o proxecto, e co que significa todas as lendas dos lugares que fuches comentando que están alrededor da Limia e das comarcas limítrofes. Un prólogo no libro do gran Xurxo Souto, un limiar de Uxía Senlle, introducción da André Taboada.
colaboradores ilustres, non? A mapa tamén da viaxe, o mapa da viaxe, a travesía que comentas de 12 capítulos e un epílogo, 13, en realidade, 13. Total. Claro, e o mapa da viaxe son as localizacións de onde fixemos cada videoclip. Porque a intención tamén dos videoclips era promocionar pois a nosa comarca. 19 músicas, dixeches? 19. E o texto reflicte parte deses lugares, o sea, non deu para os 19, pero esas localizacións, digamos, están dentro como máxicamente metidas dentro do relato fantástico. Un libro completísimo, un relato espectacular, e tamén acompañado do disco, verdade? Con todas as músicas que acabas de comentar que foron levadas a cabo nos diferentes lugares, non? Un pouco aí de recolleita. Eu quería facer unha puntualización, se pode. A escrita do libro está en portugués da Galiza. Eso significa que a ortografía portuguesa, mas o vocabulario está, ainda que existe en portugués moitas do vocabulario. O vocabulario, hai algún vocabulario propio da Limia que non está recollido nos dicionarios portugueses, mas que está recollido no dicionario Stravís. Por iso pon un membrete no que aparece que segue as directrices léxicas do dicionario Stravís, que é daqui. Claro, é da Limia. Ese era xustamente, Irene, o punto seguinte. Vale, pois perfectísimo, xa o anticipaches. Dentro do espacio galaico portugués, dentro dese espazo lusófono, cal é o papel da Arca, que significa e que vai significar? Pois, a ver, eu teño clarísimo que é a mesma lingua, o galego e o portugués, e sempre tentamos ter vínculos coa lusofonía, e para iso, bueno, sempre estamos contactando con músicas da lusofonía que veñen aquí, e non só tamén clientes. Pois outro día, o sábado pasado, mesmamente, bueno, produciuse un momento lindísimo, que apareceron dúas portuguesas que viñan de turismo, que nin sequera sabían onde chegaban, que foi unha casa rural que lles dixo a rectora, bueno, Candás, que fago publicidade da casa rural, que lles comentou que podían vir a un concerto a Arca. A rapaza resultou ser guitarrista, naquel momento estaba Madalena Gamallo, que tamén participa no libro CD, que é unha cantora galega que canta en portugués, e puxéronse a cantar, e agora pode ser que xurda a posibilidade de que fagan un dueto e que teñan concertos non son aquí na Galiza e na Arca, sino que tamén en Portugal. Un pouco, pois ese é o resumo do meu papel a respeito da lusofonía. O teu papel na casa, tes pensado, si é que tes tempo, claro, que ao final as horas son limitadas, pero aparte de traer a lusofonía a Arca, tes pensado levar a Arca a lusofonía? Entendido como se as colaboracións poden achegarse tamén ao outro lado, ao sur da raya? Claro, en certa maneira, pois tamén van, non? Porque eses músicos despois falan a outros músicos ou a outras persoas ou os propios clientes que veñen tomar algo, pois xa falan, entón é un... Claro, temos amizades que se teñen feito en Portugal, o sea, na Galiza do Sul, porque teñen vido a Arca e son músicos e músicas como crúa ou de música tradicional portuguesa que teñen incorporada música galega, tradicional galega, ao seu propio repertorio e que aprenderon en aniversarios ou en foliadas que se fixeron na Arca, e preguntáronnos a nós que lle dixéramos como era para montar esa peza, e agora é música que teñen eles da Galiza, música tradicional no seu repertorio. Fantástico. Pois cunha desas amigas vamos falar en breve. Escoitamos un tema fantástico, Pera Verde, de Celina da Piedade, e con ela falamos brevemente porque penso que tamén tengo tempo xusto para atendernos. Escoitamos a Celina e falamos con ela nuns minutiños. Estava meio de amadurar, pera verde, minha verde pera, não me venhas enganar. Pera verde, minha verde pera,
beira, não me venhas enganar, não me venhas enganar. A mim não me enganas, não. Pera verde, minha verde pera, amor do meu coração. Pera verde, minha verde pera, amor do meu coração. E aquí estamos outra vez, de novo, no Galiportus. Vamos xa ca grandísima Celina da Piedade, autora desta última peza que acabades de escoitar, Pera Verde. Moi boa tarde, Celina. Boa tarde a todos. Desde onde nos estás a falar, Celina? Contanos un pouquiño. De Setúbal. De Setúbal, moito ben. Sim, a cidade onde eu cresci, sim. E contanos como unha artista de Setúbal acaba por ter eses contactos, ese link con a Galiza. Sim, aconteceu naturalmente, primeiro por um encantamento da adolescência, porque conheci Santiago de Compostela numa viagem que fiz com amigas, quando tinha 16 anos, e fiquei encantada com Santiago de Compostela e com a Galiza. E depois, mais tarde, muito pela mão da minha querida amiga Mercedes Prieto, com quem trabalhei muitos anos e de quem sou grande amiga. Conhecemos em Portugal, mas ela levou muitas vezes consigo a visitar a Galiza. Depois também pela mão da querida Lucia, que foi a pessoa que me recebeu. A segunda vez que fui a Santiago de Compostela foi, eu não a conhecia, ela não me conhecia de lado nenhum, mas acolheu muito bem. E, enfim, os laços foram crescendo e até que chegaram a Vilar de Santos, quando a Noemi me convidou para tocar no seu maravilhoso espaço, na sua arca, e fiquei encantada, como imagino que toda a gente fica encantada quando lá vai. Sí, eu acho que foi no Womex de 2014, cando foi a través da Central Folk do Ramón Piñeiro. Lembras? Possível, sim, claro que sim, claro. E depois ir aí e conhecer o teu espaço e
e essa gente magnífica que te rodeia, fiquei encantada e claro, e assim seguimos. E despois de tocar por todo lado, Celina, por Portugal, despois de atravesar o Miño, de estar, se non me engano, nos Cantos da Maré, no Portugal de perto, de pasar por Compostela, de chegar a Vilar de Santos, como te sentiches? Como estiveches en Vilar de Santos? Que ten de especial a Arca? Eu, a primeira vez que estive na Arca, fiquei espantadíssima com... Espantoso significado portugués, bon. Espantoso é bom, não é? Digo, claro, sim, é um falso amigo, é isto. É. Maravilloso. Maravilhoso. Sim. E porquê, Celina, porquê? Porque, para já, pela disposição da gente que ali estava, para já da Noé e de toda a gente à sua volta, das pessoas que ali foram, que vinham de longe, algumas. Pois, e nesse dia houve folhada ao acabar em... Não, era. Sim, foi incrível. Sim. Depois do meu concerto, houve uma folheada e... É que está aquí a Irene, se calhar non te lembres dela, mas ela estaba nesa foliada. Pode ser. Cantaron muitas músicas portuguesas, Sim. muitas músicas de Zé Afonso e outras. Enfim, eu já tinha assistido a muitas folhadas na Galiza, mas com este amor, com este carinho em direção à música portuguesa e com o entusiasmo que eu vi ali naquelas pessoas, e a dizerem que algumas tinham vindo de Santiago de Compostela passar o fim de semana ali de propósito para estar na Arca. Enfim, foi realmente encontrar um ambiente único, muito caloroso, e com música por todos os lados, com amor à música por todos os lados. É que estaba o meu homem, o Chico Paradelo, tamén a cantar, que sabe todas as músicas portuguesas, e estaba eu e moitos dos meus amigos que sempre celebramos o 25 de abril, e entón sabemos todo o Seca, o repertorio do Seca. Como defines a tua música, Celina? Como é a tua música? Eu talvez defina como inspirada na música tradicional. O meu trabalho no dia-a-dia vai de encontro à música tradicional. Eu trabalho, por exemplo, com grupos corais de canto alentejano. Eu ensino canto alentejano às crianças na escola, etc. Mas toda a música que eu faço e que eu gravo nos meus discos já é sempre um pouco mais trabalhada com outras linguagens musicais. Então, eu chamaria de inspiração tradicional. E nós em Portugal agora temos queremos implementar um novo estilo, uma nova etiqueta para a música folk, não é bem só folk, e então a etiqueta é Tuga Beat. Ai, que bom! Tuga Beat. E a mim calha-me bem, não parece-me muito adequado, porque acho que pode funcionar para todo o território, para a música que se inspira nas tradições portuguesas, que são várias e que são ricas, mas que acrescenta sempre algo novo, e para quem quer fazer música de inspiração tradicional, mas para o futuro. E é por aí que eu quero ir. Tes 3 traballos, Celina, principais, non sei se me deixo algún: En casa, O cante das ervas, Sol. Estou a falar de álbuns, non sei se me... Sim, tenho um mais recente, que é Ao Vivo na Casinha. Foi gravado durante a pandemia. Pois. E foi gravado num estúdio muito especial, que é o estúdio do Chute e Pontapés, num concerto que foi transmitido em streaming. É um ao vivo também especial, um reflexo da época que então se vivia. E o disco saiu há 1 ano e meio, mais ou menos, e é um ao vivo, é um registro ao vivo do qual eu gosto muito.
Cantou partes deste proxecto xa na Arca ou estivo hai máis de ano e medio? Março de 2021, eu acho que foi, non é? Sí, foi, acho que foi. Sí, foi o segundo tema que gravamos. Foi, sí. Sí. Con o Xosé Romero e Ana Santos. Sim, com o José Luís Romero e a Ana Santos. Eu e a Ana fomos aqui de Portugal e estava tudo fechado, as fronteiras estavam fechadas. Sim. Eu levava uma carta Sim, sí, que eu escrevi para que tu puderas passar, é verdade, não lembrava. Sim, não sabia se a polícia me ia deixar passar. E passaste. Sim, passei. Oia, Celina, cando preparamos aí unha incursión do acordeón na Galiza? Por que a gaita non triunfa no sur, por que o acordeón non triunfou no norte? A gran pregunta. Olha, não sei. É que as gaitas tocam muito alto. É difícil. É difícil tocar por cima. As gaitas tocam sempre mais alto. Não sei, mas vocês têm grandes e excelentes acordeonistas na Galiza. Olha, o José Luís Romero, grande exemplo. Enfim, o Santi Tribeiro, sim. Sim, também o Sérgio Covos, também é um grande amigo. Sim. E sim, vocês têm excelentes acordeonistas. Agora a gaita toca tão alto que não dá. Não conseguimos. Era unha piada, era unha bromiña, porque sí que evidentemente hai gaita en Portugal e hai acordeón na Galiza. Moi ben, cando voltas, Celina? Cando convida a Noé novamente? Sí, temos de ver. Sí. Agora non temos data. Sí, por agora non, mas tens de vir dar unha oficina de canta alentejano, non é? Sí. E procuramos máis lugares. Sí, claro, fiz uma este verão... Na casa da Uxía, non é? Vi nas redes. No quintal da Uxía, sí. Na Ilha da Arosa. Sí. E foi um fenómeno. Que bem. Foi incrível. Pareceu 40 e tal pessoas. Guau, para fazer tens de voltar. Sí, temos de organizar e para os centros de ensino. Se ves a Vilar de Santos, vamos 50. Sí, boa. Que maravilla. Celina, un prazer, obrigadísimo por estar aí a falar connosco e até a próxima. Sim, beijos. Obrigada, Celina, beijinho. Sabemos que tes traballo, obrigado. Obrigada, muito sucesso para o disco também. Ok, obrigada. Teño de enviar, ainda non enviei. Beijinho, obrigada. Boas músicas, un abrazo, Celina. Moi ben, ata aquí un pouquiño a nosa conversa con Celina da Piedade. Non sei se nos deixamos algo por aí no tinteiro para comentarlle, pero sempre unha maravilla escoitala, sempre unha maravilla saber que hai artistas internacionais, hai artistas tan grandes como é o caso dela, acordeonista, cantora, compositora con moitísimo suceso para alén do Miño, e que acabou tamén coñecendo a Arca. Foi especial en particular maneira, non é? A visita foi un día moi lindo. Como recordas? Ese día foi dos primeiros, debeu ser setembro de 2014. E viñera cun trío, e despois ao acabar o concerto estivéramos hasta altas horas de foliada, e ela, iso, que basicamente o que contou ela, que estaba emocionadísima vendo que as persoas de aquí que que sabíamos as músicas que ela estaba habituada a ouvir, non? Sabíamos as músicas da Raya, sí. Sabíamos as músicas do Seca, sabíamos músicas do Sergio Godiño, e entón ela non acreditaba. Imagina que nos vamos a Lisboa e que de repente toda a xente canta a música tradicional galega. É unha cousa que eles deixan totalmente cao, non? E ela é unha persoa que é moi humilde, e entón ela podía marcar a foliada e dicer por aquí deixou liberdade total, e entón estaríamos por volta de 20 persoas ou máis nese momento a cantar, as 20 persoas estábamos ali ao seu lado, ela
arrimouse para unha beira, colleu o acordeón e acompañounos a nós a cantar, e ela ficou nun segundo plano a cantar, coa voz que ten, cantaba tamén, pero máis ficou nun segundo plano e acompañaba co acordeón toda a música portuguesa ou galega que non sabíamos, e demorou até a foliada, demorou até altas horas da mañá, e ela pasou moito ben. Para que non teña o A1 de foliadas, hai que lembrarlle que é como a un terceiro tempo no argot deportivo, é ese momento no que se acaba o partido pero empeza outro, tanto máis interesante que o concerto anterior, verdade? Por suposto. Esa foliada que nos leva a altas horas da mañá, no que todo o mundo se descontrae un pouco, se relaxa, e todo o mundo canta, todo o mundo participa dese convivio. De aí que constantemente nos esteades escoitando foliada para aquí, foliada para lá, porque unha cousa é o cartaz, non? Cos concertos, e outra cousa é o que pasa despois dos concertos. Despois cada persoa trae o seu instrumento, principalmente tradicionais, e non só, porque tamén pode ser de outro tipo, e consiste en tocar, bailar e espontaneamente, e cada un saca o tema que quere, e o resto seguen un pouco iso. Que tras, vamos ir xa rematando, quedanos un par de pinceladas, que tras para este mes de novembro, Noé, contanos e fainos un pouco de spoiler. Memoria. Estou empezando a ter problemas de memoria. Pois ben Sandre de Milet, que nunca estivo, que é un rapaz que fai pop en galego, que ven o día 3 de novembro, o 4 ven un grupo de Ourense de rock, Blue Merrow, non sei como se pronuncia. Despois o 5 ven, de mes, ven o acordeonista, o violinista irlandés. Sí, ese do que falábamos. Sí. Que é maior e parece impresionante. A sexta 10 de novembro escuchando elefantes, que é a primeira vez que veñen. O 12 unha brasileira, Nadia Campos. Que xa estivo? Nunca estivo, non a coñezo, nunca estivo. Sonaba, non. O 18 temos o Magosto, con Bailai Malditos, un grupo de música tradicional. O 19 veñen uns argentinos, Avi González e Violeta Videla. O 25 ven Chiquilora, e polo camiño tamén temos varias presentacións do Oceanoe, agora que me estou lembrando, o 25 pola mañá no Zoco, no Carballiño, e pola tarde na Casa da Cultura do Concello de Sandiás. Porque temos tantísimas cousas das que falar que non acabaríamos máis, pero é que continuades presentando o libro. Si continuamos presentando, seguramente o día 2 de decembro, ainda non está pechado, vamos a Compostela, ainda non sabemos o local, e o 20 de decembro a Escola de Idiomas de Lugo, que nos leva ao vello cárcere, ali ao... E o ano que ven, queridas, 10º aniversario, se no 9º preparamos algo así, que toca no 10º? Estamos buscando. Non sei, a non é perigosa. Pode ser calquera cousa, non é perigosa. Se isto continúa, pois... A ver a quen... se callara que enviaron un foguete espacial cun libro con a música gravada en galego-portugués para o universo. É fantástico oír as propostas do mes que ven, ou todo o que vimos comentando nestes minutos de entrevista, de conversa, que che veñan á cabeza, non? Tantos tópicos, tan estereótipos, tan recurrentes, non? De sempre, a música tradicional, a música galega, o reducto aí pequeno, é escaso, e que non ten mira, e que é de 4 personas aí na aldea, de repente empezas Setúbal por aquí, Argentina, Irlanda, Brasil e demais, e daste conta que a música tradicional é xustamente o oposto a algo pequeno e con pouca amplitude. É música castellana, porque ten estado música tradicional castellana. Claro, como Eliseo Parra, Vanessa Muela tamén participan no CD. No CD. De Pastor, que falábamos antes tamén. Sí, de Luis Pastor, sí. Foi 2 ou 3 veces, polo menos. Sí.
Bueno, Vallarna, sí, grupos... Sí, máis esta música tradicional castellana que está presente aquí tamén contribúe a música tradicional da toda a Península Ibérica. É impresionante porque Eliseo Parra é un fenómeno. Sí, é do é o mellor que hai de música tradicional ibérica. Non nos adiantas entón non é nada para o 10º aniversario. De momento ainda non podemos falar. Moi ben, estaremos atentos. Vamos ir rematando. Creo que Irene nos ten aquí unha bonita sorpresa en forma de lectura. Sí, vou ler un anaquiño dun capítulo que se intitula Mariña, que vai sobre a Mariña, mas non santa. Santa, bueno, foi santa, mas esta é unha reinterpretación da Mariña, e é unha parte moito linda da que eu gosto desta reinterpretación. Entón, Mariña é o capítulo 6. Acordei sonolenta no leito rochoso da Vía Nova. Abrí a boquiña e vocexei tranquila. Ollei para a lagoa e vi un barco luminoso e grande no medio dun mar de prata. Os meus ollos arregalaran e a miña boca abriuse nun enorme ó sorprendido. Non sentía medo nen saudades, nen sequer tiña lembranzas. Era simplesmente unha menina maravillada, desperta e feliz. Coberta coas miñas roupas romanas non tiña frío. Pareceume unha noite cálida e lucente que me despertaba de unha hibernazón centenaria. Eu, a menina alegre de há 18 séculos, despime, metime nas aguas da Antela e mergullei até desaparecer nas tebras do fundo. Ninguén me viu, mas esa noite dormí na miña casiña ao lado da miña mai acariñada polo meu pai, tapadiña por unha moreia de limo protector. Soñei que brincabas agachadas con seres de luz que sempre me atopaban e ao atraparme me enchían de maxía. Sentíame viva e poderosa e reparei en que ali non ia encontrar nunca máis neñún perigo. Desde a nave só se perceberan perto dos restos da Vía Nova unhas risadas infantís de menina pequena e inocente que transformaban a alma de quen as ouvía, ateigando a do prazer da infancia recuperada. A tripulación sentiu unha brisa doce e garimosa que chegou coas risadas. Agora, na lagoa habitaba eu, unha ninfa. Adormecía a espera de que alguén me convocase para poder facer realidade cualquier desexo inalcanzável. Mariña, a menina nascida en Antioquía há 18 séculos, converteuse nesa noite no que en verdade estaba destinada a ser. Non unha mártir, non unha santa, senón unha rapariga feliz, poderosa e máxica, muller deusa, protectora da Limia. Con estas palabras vámonos ir despedindo, con esta fantástica lenda, retrato fehaciente do que é un pouco ese océano do que vimos comentando, esa travesía polo mar da Antela. Moitísimas grazas, obrigadísimo a Noé, a gran ideóloga do proxecto, Noemí Vázquez, Irene Veiga. Obrigada. Un placer tervos en Radio Eriz, atacando Queirades. Non vos perdades a Arca da Noé, Rúa do Forno. Número 13, para calquera día, sobre todo a partir dos xoves, venres. Sí, no, agora sextas, venres, sábado e domingo. Sábado, venres, sábado, domingo, temporada xa de inverno. Sí. Recolledevos un pouquiño, preparadevos para probar ali tamén algún produto, para esa castañiña, ese magosto que ven en breve. E temos chaminé, non van pasar frío. Esas músicas, esa bendita chaminé ali no fondo, ao lado do escenario. E nada máis. Comprai o libro, se viñerades. Claro, tamén se agradece. Que se agradece, boa falta fai. Comprado libro, que é moi barato, pero que? Que non hai ningunha subvención que estea detrás de isto. Colaborade. E nada máis. Imos rematar cun tema que se chama Semente Revolución, que foi o último tema, se non me engano, do libro CD, producido por un grupo moi simpático, as Ingras da Arca. Sí, son as nenas da Arca que levan aprendendo a tocar pandeireta desde o que tiñan 4 ou 5 anos, e agora xa son algunhas adolescentes e outras case, e xa se lanzaron a participar no libro CD, atrevéronse a estar aí, e nada, están por aí saindo a festivais e todo. Outro día estiveron no Xurés Son, chámase o de Grou, en Novios, pois estiveron ali actuando coas fillas de Casandra e todo aí.
Entón, iso que temos aí unha nova banda. E obrigadísima a súa... Ai, por suposto, claro, Marta Tenor, Marta disculpa, Tenor. que casi me esquezo, é a profesora. Que é unha profesora teimuda, Sí, que até sí, que sí, conseguiu está centrada. formar un grupo e telo Non parou. preparado, non parou. Obrigada, Marta, polo teu Outra traballo. das alimañas da arca. Un biquiño a Marta, viva a música, viva a cultura, viva a música tradicional, viva a cultura nosa, viva a Arca da Noe, e como sempre, xa sabedes, seguide escoitando Galiportus, que estamos arrancando con forza, iVoox, Google Podcast, en breve tamén nas redes, calquera suxerencia a galiportus.podcast@gmail.com e tamén en Radio Eriz 107.2 da FM. Deixámosvos coas xingras, deixámosvos con Semente Revolución. Un abrazo a todos e a todas. Viva